Evidentemente xa estamos acostumbrados a estos gobernos socialistas de moito prometer e sempre nada. Nós o que queremos é reivindicar feitos. Fala en concreto da mellora da estrada de Cespón a Vitres, adxudicada xa hai máis de 2 anos, que a día de hoxe segue pendente de execución. Tamén criticou o espazo de coworking, un proxecto para o que el mesmo, sendo alcalde, asinou o convenio de colaboración. Coworking, 2 anos de retraso. Por qué? Porque o alcalde que estaba no Concello de Boira era do Partido Popular. Sencillamente por eso. E agora ven con unhas declaracións de intencións para tapar a falta de proxecto, a pasividade e o goberno torpón que ten Boiro. O mesmo acontece coa estrada de titularidade provincial que une Boiro e Noia, na que se realizou unha actuación, segundo el, insuficiente, que non veu a dar resposta ás necesidades desta importante vía de comunicación que vertebra estas dúas comarcas. Este último arreglo na carretera provincial Boiro-Noia é un desastre, onde aglomeran zonas que non facían falta, aglomeran media dúcia de baches máis e se van para a casa. Aí non hai vixancia de obra e queda un tramo bastante considerable hasta Cespón de sin rebachear. Xuntaron todo nos primeiros varios centos de metros, poden ser 500, 600 metros de aglomerado, gastaron casi todo nos primeiros 100 metros da entrada e se van. E a carretera, os problemas de esa carretera con moitísimo tráfico sin arranxar.